A ver, atended. Vos queredes saber como presentarse en Regueifel? Para gravar un vídeo regueifando o que necesitades. Algo con que gravar. Fai falta unha cámara ou un móvil. Alguén con quen regueifar. Se tendes algunha amiga ou algún amigo, pois... Polo menos 2 personas. Ou 4. Podemos gravar alguén ou gravádelo vos. Con un selfie. Selfie. Se queredes, gravádelo por separado e despois xuntado, que xa sei que sou de xente lista. Regueifade o que sexa, pero que sea en galego. E non esteades todo o día co conto este. Como moito 3 minutos. Ahora máis nada, acabouse. Ides ao internet, ao sitio este, e xa me andades todo. E tendes hasta o 15 de abril, Ojo con eso. Regueifade, se queredes.